Hoxe conoceremos un pouco máis a Fran Montes, xogador do Malpica. Que tal estás? Ola, moi ben. Cantos anos tes? 25. O teu apodo? Charro. Por que empezaches a xogar ao fútbol? Pois os meus amigos cando éramos pequenos xogaban todos e ao andar con eles pois empecé a xogar con eles tamén. Cantos anos levas xogando ao fútbol? Xogando ao fútbol desde os 6, 7 anos, máis ou menos. Ahora, xogando federado no Malpica desde infantiles. Tiña 10, 11 anos. O teu mellor momento de xogador? Creo que non tuve ningún. Posiblemente cando ganaba a Liga de Juveniles, alo no 2003-2004, que quedei pichichi. Ou senón fai 2 temporadas, cando gañamos a Liga co Puenteceso. E o peor? Pois este ano, posiblemente, cando esguincei o tubillo en pretemporada, viña con moita ilusión volver a xogar no equipo do meu pobo, xusto o partido antes de empezar a Liga, contra o Club do Mar, un amistoso. Tuve un esguince moi fuerte, tuve 3 meses parado, a verdade é que pasei moi mal. Sabes cantos goles levas desde que estás federado? Non sei, máis entre 150 e 200, pero contando con categorías inferiores, maiores 80 ou así. Con cal te quedarías como o teu mellor gol? Pois a verdade é que non recordo moi ben. Metín bastantes, non se sabría dicir un. De que adestrador aprendeches máis? De todos tratas de coller o mellor, non? Pero se teño que dicir un, ou Berto en Puenteceso, ou senón este ano David Baña. Por que? Pois porque con Berto porque gañei unha liga, con Baña porque non sei, pareceme dous mellores entrenadores que tuve. Non sabería explicar. Cal é o teu palmarés como xogador? Pois a nivel individual quedei pichichi cando gañamos a Liga de Juveniles con 30 goles e despois gañamos esa liga o ano pasado co Puenteceso gañamos a liga e o ascenso deste ano co Malpica. Cal era o teu ídolo na infancia? Ronaldo, o brasileiro, non o portugués. E agora? Leo, De que equipo eres? o Barça. E agora falaremos desta tempada, onde as lesións non che deixaron estar ao teu mellor nivel, pero conseguiuse poder ascender á primeira autonómica. Que tal este ano collendo os xogadores malpicáns a directiva do equipo? Pois moi ben, a verdade é que máis que con unha directiva é un grupo de amigos, é o que posiblemente fai que isto todo sala adiante, non? Non é fácil coller un equipo. O cambio de adestrador foi fundamental. A Gilda non sacaba mellor de vos, como David Baña. Por que pasaba iso? Eu personalmente penso que tiña moita xente acomodada, que lle costaba quitala do campo. Entón, iso facía que a xente que estaba fora que xa non nin se esforzara por xogar, porque había veces que parecía imposible xogar, por moi ben que o fixeras. Así. Como calificarías a túa tempada? Bueno, empecé nefasto por culpa da lesión. Empecé a recuperar pouco a pouco, en diciembre empecé a xogar máis ou menos, xa que a incorporación de David Baña xa me empezou a poñer sempre, e cada vez fui me sentindo mellor e acabei bastante ben. E do equipo? O equipo penso que impresionante, porque con mal que íbamos ao principio, que non encadenábamos 9, 10 partidos xa sin gañar, foi chegar David Baña e creo que dos 14, 15 primeiros partidos gañamos todos menos 2 que empatamos. Ti xa xogaches en primeira regional co Puenteceso, pero que esperas desta nova primeira na zona de Santiago? Bueno, cando xoguei co Puenteceso, por mala sorte, por outras cuestións descendimos, sobre todo por arbitraxes e eso todo, xa sabemos como vai. Este ano penso que deportivamente vai ser máis difícil. Din que a Liga de Santiago que é a máis difícil, a primeira de Santiago. Non sei, haberá que mirar, a ver. Xogar
esperemos salvarnos. Os xuvenis do Malpica veñen dun bo ano e algún sube ao primeiro equipo. Velos capacitados para esta nova categoría? Si, sobrados. Os xuvenis teñen... Ahora incorporanse dous xogadores que son Adra e máis Martín, Uru, e están sobradamente capacitados como para xogar incluso de titulares con nós, os maiores. E para acabar, cal será o obxectivo do Malpica? Salvarse ou intentar dar que falar e pelear na zona alta? Bueno, primeiro vamos intentar salvarnos e despois de ir para arriba o que veña, pois Dios dirá. Moitas grazas e sorte na Liga. Vale, gracias a vos.